Ola, que tal, como están? Benvidos unha semana máis a Estelae, o espazo de entrevistas de Correo Televisión, que tamén poden seguir, xa saben, a través de Radio Obradoiro ou a través do canal 27 Barbanza. Dentro da rolda de conversas que estamos mantendo cos voceiros das forzas parlamentarias galegas, hoxe recibimos a Abel Osada, portavoz do PSDG-PSOE na Cámara Galega. Señor Osada, moitísimas grazas por estar hoxe connosco. Benvido a Correo Televisión unha vez máis. Gracias a vostedes. Temos que empezar falando, non pode ser de outra maneira, dos datos da EPA que vimos de coñecer onte, da enquisa de poboación activa, que nos din que España pechou o 2012 ao bordo dos 6 millóns de parados, unha taxa de paro do 26% da poboación activa, unha cifra récord. No caso de Galicia, esa taxa é 5 puntos menor, o 21%. E isto é precisamente no que incide a Xunta para dicir que a nosa é unha das comunidades con mellor comportamento. Que valoración fai o PSDG-PSOE deses datos e ata que punto ten marxe real a Xunta de Galicia para crear emprego, tendo en conta como está a economía? Sí, bueno, indudablemente, vostede o decía, os datos da enquisa de poboación activa son moi negativos. Nunca houbo, desde que hai estadísticas oficiais en España, nin tampouco en Galicia, unhas tasas de desemprego similares, e indudablemente isto ten unha derivada que é de unha posición de esquerdas a fundamental, que o desemprego trae consigo, na medida en que se prolonga no tempo, pois condicións sociais cada vez máis difíciles, máis problemas económicos, e, polo tanto, a necesidade para esas persoas que o están pasando especialmente mal de que, de alguna maneira, pois o Estado, a administración pública, as distintas administracións públicas, respondan a estas necesidades. Decía vostede que medida, que pode facer a administración, neste caso a administración galega, para crear emprego. Bueno, eu creo que hai unha cuestión fundamental que, desde logo, os socialistas vimos denunciando. A estrategia seguida polo Partido Popular en España e por algún outro partido de dereitas en Europa de centrar todo o esforzo político e toda a decisión política en axustar a débeda e nos recortes, conduce a unha paralización da actividade económica e, por lo tanto, a un maior aumento do desemprego. Indudablemente, o que ten que facer é combinar, ser capaz de combinar, porque é posible, porque algún país o está facendo, políticas de crecemento, de reactivación da economía privada, pero políticas de crecemento que creen emprego e, por suposto, tamén políticas de austeridade e de axuste que permitan ir disminuindo a débeda, pero nun plazo máis longo. É dicir, que vostedes si creen que hai alternativa aos recortes, contrariamente ao que se nos ven dicindo, non? Sí, hai alternativa aos recortes, e de feito estamos vendo, pois, non só en Francia, que probablemente neste momento é o referente fundamental, pero en outros moitos países de Europa do Norte, que están facendo ou combinando estas dúas cuestións das que eu lles falaba, é dicir, unha política o que se chama anticíclica, é dicir, que nun momento de caída da actividade económica o Estado axude a levantala, xunto con políticas de austeridade que permitan algo que é obvio, que é que os Estados tamén teñen que devolver o que deben. Pero é verdade que, da mesma maneira que as empresas ou os particulares moitas veces renegocian as súas débedas, as súas hipotecas, prolongan o período de pago, un Estado pode facelo. E, de feito, onte mesmo a señora Merkel, nada sospeitosa de esquerdismo ou de connivencia co Partido Socialista, dixo que ante as tasas de desemprego, especialmente juvenil, que son verdadeiramente arrepiantes, porque estamos falando de máis do 50% de desempregados menores de 29 anos, é imprescindible establecer ese tipo de políticas de reactivación económica. Eu creo que, pouco a pouco, e permítaseme unha frase coloquial, ante os resultados económicos negativos que van a acabar afectando tamén a esos países do norte que pretendidamente van ben, vai haber unha, insisto, unha caída da burra ideolóxica da dereita europea de que só con austeridade non se vai a ninguna parte. O goberno Rajoy vende a aprobar esa axuda de 400 euros para os parados sen prestación, alo menos ata que baixe o paro por debaixo do 20%. Imagino que estarán vostedes satisfeitos con esa decisión. Bueno, indudablemente estamos satisfeitos e, sobre todo, estamos orgullosos, porque o Partido Popular e o goberno de Rajoy titubeou durante moito tempo, nos presionamos no Congreso dos Deputados, isto é unha cuestión de ámbito estatal, e o Partido Socialista dende o principio dixo que cas tasas de paro que hai neste momento en España é imprescindible que o ámbito público, o goberno ou as distintas administracións respondan, sabendo que os recursos son escasos, pero respondan a necesidades, en algún caso, verdadeiramente imperiosas, necesidades dramáticas que a veces nos sitúan xa en outros tempos e mesmo diría eu que en outros continentes. Eu penso pois nesas persoas que as que son expulsadas dos seus pisos porque nunha situación de desemprego de toda a unidade familiar, pois indudablemente non se pode facer frente ás hipotecas,
os desahucios, é dicir, eu creo que é imprescindible esta actuación pública e, desde logo, neste caso, eu creo que o Partido Popular, facéndolle caso ao Partido Socialista, acertou, sobre todo pola xente que o está pasando moi mal, que é moita. Como ve vostede a situación de Galicia neste comezo de ano? Bueno, a situación de Galicia, eu creo que hai dous planos, non? É dicir, hai un plano en relación ca propia actividade económica, que está tamén relacionado ca ideoloxía, por decirlo de alguma maneira, porque é verdade que o señor Feijóo asumiu de maneira absoluta ese mito do déficit cero e da austeridade, caiga quen caiga. Lamentablemente isto non nos está levando en termos de reactivación da economía a ninguna parte, e basta con ver pois, como está o sector primario, tanto a agricultura como a pesca, basta con ver o tema do industrial, o sector industrial. Eu quero dar un dato porque sempre o sector industrial é sempre un músculo económico das sociedades, digamos, capitalistas avanzadas, como pode ser a nosa, non? E desde que o señor Feijóo preside a Xunta, de cada 4 ocupados na industria, perdeuse un. Son 25% na caída da ocupación industrial, en distintos sectores, no sector naval, no sector metal mecánico relacionado co auténtico parón da enerxía eólica, en fin, nunha serie de sectores estamos vendo o sector da conserva tamén con problemas continuos en múltiples empresas, na medida en que os televidentes do Barbanza pois o perciben ali con auténtica dureza, e polo tanto, bueno, pois non hai alternativas económicas. No sector servicios, pois o sector turístico vai mal, lamentablemente, e esta non é unha comunidade autónoma que este en condicións de ofrecer servicios cualificados, digamos. Por lo tanto, a actividade económica, pues, en recesión, o incremento do paro, estamos vendo 278.000 parados en Galicia, a cifra máis alta. E o máis grave, 90.000 familias nas que todos os seus membros están no paro. E ao lado desto, neste contexto económico tan difícil, sería desexable que dende a administración pública houbera algún tipo de axuda, algún tipo de compensación. Bueno, pois lamentablemente esa mesma ideoloxía que leva a axustes e a déficit cero, caiga quen caiga, é a mesma que cuestiona os servicios públicos e que abre vías de privatización. E, polo tanto, indudablemente, pois temos 1.100 maestros menos na educación galega, o dixo outro día o conselleiro de Educación no Parlamento, non é un invento dos socialistas, temos recortes sistemáticos en sanidade, en prótesis, en transporte sanitario non urxente, en fin, toda unha serie de cuestións, e temos, por exemplo, a lei da dependencia literalmente paralizada. Por lo tanto, dificultades económicas e de traballo obxectivas, durísimas, e lamentablemente a administración autonómica absolutamente desaparecida a hora de compensar na medida en que poda esas dificultades. Non lle parece unha boa noticia que Galicia non vai a ter que recorrer neste 2013 ese fondo de liquidez autonómica? Hoxe dicía Feijóo que temos capacidade de financiarnos e podemos pagarlles os nosos acreedores. Sí, bueno, a verdade é que hai que ver unha cuestión fundamental. Se a Galicia lle sale máis barato financiarse no mercado ou financiarse nese fondo de liquidez autonómico. Porque non vai a ser que por manter a imaxe do señor Feijóo como un bo xestor estemos pagando uns intereses máis altos ao banco X privado que o que lle pagaríamos ao Estado, por decirlo de alguna maneira. Entón, esta é unha cuestión que, desde logo, nos pedimos esta información no Parlamento, ainda non nos la proporcionaron, pero eu teño as miñas dúbidas de que neste momento esa cuestión de imaxe, de decir non temos que acudir ao fondo de liquidez autonómico, non este tendo un coste para os galegos e as galegas. E logo, por outra parte, indudablemente, a financiación, bueno, é un tema que non sempre está directamente relacionado co pago a proveedores. É dicir, neste momento, de outro día nos chegaba unha denuncia con probas ao Parlamento, que tamén levaremos en canto empece o período de sesións. Os colexios que xestionan comedores escolares non recibiron o pago do último trimestre do ano 2012 e vanlle pagar o primeiro trimestre do ano 2013. Co cual o fondo que se está facendo é adiando as débedas, o que denuncia o Consello de Contas, e ao final o que vemos é que a política da Xunta de Galicia está feita toda a maior gloria dunha imaxe de Feijóo como bo xestor que desde logo os socialistas cuestionamos de raíz. Dende o goberno de Rajoy recoñecen que este vai ser un ano difícil, un ano duro para todos, pero din que se empezan a ver sinais de que as cousas están cambiando. Eu non sei se vostede ve tamén algún asomo de brote verde. Sí, bueno, a verdade é que eu... Que mellora a confianza en España. Vamos a ver, eu non vexo brotes verdes, a verdade é que
non vin brotes verdes dende o ano 2007, 2008, que empezou a crise. Eu creo que se me entende perfectamente. Lamentablemente, a economía española pois iniciou un camiño descendente que, bueno, que tuvo unha crise moi forte no ano 8-9, que empezou a repuntar e que aí sí, esas políticas de axuste, caiga quen caiga, levan de novo a un decrecemento do Produto Interior Bruto. Eu creo que non hai brotes verdes, e a prova foi o último informe do Fondo Monetario Internacional, publicado creo que o luns ou o martes desta semana, que as estimacións de crecemento para o ano 2013 para España son peores que as que tiña, e son peores que as do ano 2012. Polo tanto, resulta-me difícil valorar cuestións subxectivas de efectivamente se os mercados ven. Eu sei o que prefiero os números, a mellor por deformación profesional, e certamente o Fondo Monetario Internacional, que debería, en teoría, de estar pois relativamente próximo en termos ideolóxicos ás liñas de actuación política do goberno Rajoy, dice que o ano 2013 vai a ser peor que o ano 2012, porque lamentablemente a secuencia dos recortes e a secuencia de disminuir o déficit e a débeda como obxectivo xa non prioritario, sino único, da acción política ten un camiño que está definido desde fai moito tempo, é dicir, non inventamos nada, nin os socialistas, nin no ano 2012. E é pura e simplemente que os recortes significan, para acabar co déficit, significa unha menor actividade económica, unha menor recaudación fiscal, polo tanto, máis déficit e, polo tanto, unha necesidade de máis recortes. E, mentras tanto, a actividade económica encolle e o desemprego crece. Isto está diseñado, contado polos académicos, polos economistas, desde finais do século XIX. Quer dizer, Keynes, no seu libro da teoría xeneral, non lo contaba, pero exactamente como está ocurrindo agora. Polo tanto, lamentablemente, eu non vexo brotes verdes, e insisto, o Fondo Monetario Internacional dice, lamentablemente, que o 2013 vai a ser peor que o 2012 no conxunto de España. No debate de investidura dicía Feijóo que lle gustaría chegar a pactos ca oposición, principalmente co seu partido, co PSDG e PSOE, en cuestións como, por exemplo, a busca de fórmulas de crecemento. Hai vontade por parte dos socialistas de chegar a pactos co PPDG? En todo caso, non cree que os cidadáns o mellor agradecerían un acordo en asuntos de relevancia para Galicia? Sí, bueno, vamos a ver, os socialistas temos vontade de chegar a pactos. O que pasa é que o señor Feijóo entende como pacto que os socialistas aceptemos o que el propón. E iso non é un pacto, iso é unha imposición de alguén que legitimamente ten a maioría absoluta do Parlamento e, polo tanto, o goberno. Non estou, só faltaría, cuestionando nin os resultados electorais nin o feito obxectivo desa maioría absoluta. Pero, desde logo, o que non pode ser é que ante unha cuestión que eu creo que calquera persona entende, que nun momento de dificultades económicas como este, con esta necesaria loita contra o déficit, contra a débeda, os socialistas, digamos, que se lle pode e que mesmo moralmente se lle debe de exixir a aquelas persoas que teñen máis recursos un pequeno esforzo maior para proporcionar máis ingresos a través de unha fiscalidade progresiva para redistribuir entre todos, sobre todo aqueles que teñen máis dificultades e que foron máis afectados pola crise, ante isto que nos plantexamos xa na anterior legislatura, plantexamos na campaña electoral. O martes que ven hai un debate de orzamentos no que volvemos a presentar esta cuestión. Bueno, pois, lamentablemente, a toda agora, o Partido Popular dixo sempre que non. É máis, a conselleira de Facenda, nun exercicio de lucidez económica envidiable, e enténdase o de envidiable entre aspas, dixo que o incremento no IRPF que supuña a nosa proposta eran solamente 5 millóns de euros e que, polo tanto, non pagaba a pena. A verdade é que é falso que sexan solo 5 millóns de euros, pero, en todo caso, sí que paga a pena. Sempre paga a pena que o sector público, que a Xunta de Galicia recaude máis, non do conxunto da poboación, que xa de media bastantes impostos temos, sino de aqueles que teñen máis capacidade impositiva. E, sobre todo, pareceme inmoral que eso diga unha persona dun partido que simultaneamente no goberno de España está levando adiante amnistías fiscais que en teoría iban a tributar o 10% e agora nos enteramos de que acabaron tributando o 3%. Gustaríame preguntarlle, precisamente por cuestións de actualidade, a amnistía fiscal é unha delas, o Congreso que o PPDG celebraba a pasada fin de semana é outra cuestión que tamén ten interese. Non ten vostede envexa xa de que se leven mellor que vostedes no PSDG? Bueno, eu non teño unha máquina para medir como se levan as organizacións políticas. Polo que se ve dende fora. Sí, claro, eu creo que hai tamén unha diferencia da posta en escena. A min, de entrada, a paz dos cementerios non me gusta. Eso non quere decir
que non considere que moitas veces probablemente as discusións, en fin, estas cuestións da esquerda se airean máis do que deberíamos. Pois, no seu partido me fala, imagino, sí, non? claro, sí, no meu partido. Probablemente ten vostede razón. Efectivamente, probablemente tiñamos que, en fin, facer un certo exercicio de introspección en vez de ser tan extrovertidos nos conflictos. Pero, bueno, a verdade é que o debate e a discusión tamén ten un elemento de enriquecemento mesmo nas ideas e mesmo nos plantexamentos. Home, o Partido Popular, a mí non me gusta moito falar de outros partidos, pero, bueno, vostede me preguntou, non saquei o tema. Acaba de ter un congreso, efectivamente, un congreso, en teoría, con aclamación 98.7, perfectamente Bulgaria, e o certo é que teñen algún lío territorial por aí ciscado pola comunidade autónoma. Estou pensando en Santiago, estou pensando en Pontevedra, Ames, en fin, algún máis por aí. Por lo tanto, o millor nin hai tanto consenso como aparenta, e desde logo teñen algún problema non menor na provincia de Ourense. Eu son ourensán e, en fin, coñezo un pouco a dinámica política de auténtico mercadeo poxa entre o sector ourensanista baltarista e o Partido Popular a nivel de Galicia. E, desde logo, bueno, pois eu creo que a maior noticia, na miña opinión, do Congreso do Partido Popular foi a ratificación do señor Rueda como un papel orgánico absolutamente relevante, mentras mantén un papel institucional como vicepresidente da Xunta, como deputado do Parlamento, polo menos polo de agora, extremadamente relevante. Nos a toda agora viñamos dicindo que en realidad o secretario xeral do PPDG era o xeral secretario, é dicir, era en realidade quen utilizaba os resortes do poder institucional da Xunta de Galicia en beneficio do partido. Agora xa como en aquel momento conselleiro de presidencia, eu creo que agora como vicepresidente do goberno galego isto é notable, palmario e eu creo que é evidente, non? E aquí entramos co asunto do debate sucesorio, que tamén está este días en riba da mesa. Vostede cree que Feijóo ten aspiracións políticas fora de Galicia? Cree vostede que o imos ver en Madrid? A verdade, con franqueza, non o sei. Eu sei dúas cousas. Sei que na anterior legislatura estuvo máis tempo en Madrid que en Galicia, é dicir, desayunaba estos desayunos da prensa do Hotel Ritz ou Palace, dependendo en que esquina da plaza nos situemos. É reclamado tamén polos medios de comunicación, non? Como home de moda, digo, no partido, claro, non? Entonces, a verdade é que cuidaba a súa presencia na capital do reino, sen ninguna dúbida, e logo, o que é verdade é que hai toda unha campaña de imaxe construída, diseñada, dirixida fundamentalmente a ofrecer esa visión de un magnífico xestor, pois en termos de, en fin, esa, iba a decir bobada, entendas entre aspas, de que Galicia é a comunidade máis solvente de España, o cual é obxectivamente falso, vexamos o indicador que queiramos, é dicir, estou disposto a debatilo co calquera experto proposto polo Partido Popular, é obxectivamente falso. É verdad que conseguiron introducir ese mantra con campañas que, bueno, eu que me temo é que lle costan bastante diñeiro aos contribuintes galegos e galegas. Falaba vostede dos casos, dos problemas do Partido Popular en Santiago e Ames. Non cree vostede que, malia eses problemas no goberno compostelán, vaille ser difícil a vostedes recuperar a alcaldía da cidade, pois tendo en conta a marcha de Sánchez Bugallo, que agora é deputado no Parlamento, e o feito de que non se vexa quen pode ser o candidato na cidade, a alcaldía? Bueno, me queda todavía tempo hasta as eleccións municipais. Indudablemente Santiago estivo gobernado durante prácticamente toda a súa vida democrática por alcaldes socialistas, dous magníficos alcaldes. Eu creo que calquera persona que viva, que coñeza, que recorra a cidade de Santiago, pois se dá conta da transformación fundamental que se produciu na cidade. Eso sempre mérito de quen goberna no ámbito municipal, máis alá dos apoios que poda ter de outras administracións, e o que si temos dende entonces, é dicir, nesta legislatura tamén tuvemos dous alcaldes do Partido Popular, o señor Conde Roa e o señor Currás. Eu creo que os cidadáns son perfectamente capaces de comparar. Queda tempo e o Partido Socialista estou seguro que presentará pois a un compañeiro ou compañeira que vai seguir esa tradición municipalista que este partido sempre tivo e que, ademais, insisto, no caso de Santiago, perfectamente avalada por quen foi alcalde ou os que foron alcaldes durante tantos anos. E, por certo, que tal ve a Bugallo no Parlamento? Veo contento? Ben, contento. Tocoulle, ademais, presidir unha comisión, non? Presidir a comisión, a única comisión que preside a oposición. Inda hoxe nos decía Pepe que é verdade que no trámite dos orzamentos a comisión terceira, claro, son reunións maratonianas, seguidas e tal, e é verdade que o presidente, e os membros da mesa,
o que si adquiren en todas esas comparecencias é unha visión moi interesante, transversal de todo o que é, bueno, pois todas as consellerías e, polo tanto, a problemática e a visión transversal de Galicia, non? O sea, que eu vexo perfectamente, sí. El non é economista como a vostede, pero sí que lle gustan os números, Gustan os números e, desde logo, ten pois unha experiencia en xestión que, indudablemente, é seguro, e non é falsa modestia, moito máis útil que os estudios en economía que moitas veces non acaban de permitirnos explicar a realidade aos economistas. Gustaríame preguntarlle tamén polo debate interno, lóxicamente no PSOE e no PSDG, despois dos malos resultados electorais en diferentes convocatorias pros cidadáns. Para cando o Congreso dos Socialistas Galegos, e a vostede que lle gustaría, como lle gustaría que se fixera esa renovación da que vimos falando? Bueno, vamos a ver, para cando? A mí resulta moi complicado dar unha data. Eu o que vou a falar é da secuencia que a mí me parece razonable. O Partido Socialista de Galicia, que é un partido que ten unha certa autonomía dentro do PSOE, que a súa vez é un partido federalista, eu quero reivindicar, polo tanto, a parte de independencia que as distintas federacións territoriais, neste caso o PSDG, teñen dentro do Partido Socialista, ten que facer un calendario de acorde cas súas necesidades e cos seus intereses, pero tamén sin ignorar o que é o calendario do propio PSOE, non? No caso, empezo polo calendario do PSOE. O PSOE, efectivamente, vai a facer unha serie de conferencias políticas chamadas con temas puntuais, basicamente centrados no ámbito económico, porque ao final, neste momento, pois, é indudablemente o máis importante, e a partir de aí, pois, desde logo, trazar unha liña de actuación para o futuro. Con isto non falo de seguidismo, pero eu creo que, de alguna maneira, temos que conseguir que as actuacións do Partido Socialista de Galicia se adapten ás actuacións xerais do PSOE, insisto, non por seguidismo ou por sumisión, sino por un sentido práctico, porque non ten moito sentido discutir sobre as políticas fiscais a nivel de España, a súa vez, sin ter en conta o aporte que faga o PSDG dende aquí, e non ten moito sentido tampouco que o PSDG faga unha proposta absolutamente endóxena propia que ao mellor non ten nada que ver co que é a visión global do partido. Eu creo que teñen que ser dúas cuestións que teñen que ir bastante relacionadas. E logo que sí creo, agora e sempre, é que prefiro debate de ideas antes que debate de persoas. Porque, se non, acabamos de decir, a experiencia me dice que cando se antepoñen as persoas e se deixa o debate de ideas para despois, o debate de ideas perde forza e perde, mesmo diría que frescura, perde dinamismo, por decirlo de alguma maneira, porque, entre outras cousas, quen manda nese momento, aínda que non queira, inflúe. Aínda que non queira, dicir, non estou falando de facerlle a pelota ao jefe, decirlle que sí a todo o que diga, pero, indudablemente, cando tes unha dirección dun partido elexida, ademais, democráticamente, e a partir de aí faz o debate das ideas, indudablemente ese debate vai estar moi mediatizado por esa dirección, como non podía ser de outra maneira. Entón, eu prefiero debate de ideas. Mesmo estamos traballando en documentos tanto sobre ámbito europeo, sobre ámbito de economía, sobre ámbito da nova articulación do Estado. No PSDG estamos traballando, o anunciamos, con tranquilidade, en silencio, digamos, pero o estamos facendo. E que logo hai que facer o debate das persoas, por suposto. O sea que nos queda un ano de quinielas. De quinielas de persoas, ou quinielas de calendario. Claro, no, pero de persoas inevitablemente sae, non? No, claro, pero vamos a ver, persoas, bueno, persoas, tanto si é polo sistema de primarias, que quero recordar que neste momento, que as normas do PSOE, que son as que nos competen, as que nos afectan, non se pode facer o sistema de primarias. Entón, se queremos sistema de primarias, temos que esperar a que o PSOE modifique os estatutos. E, en todo caso, se vamos polo sistema ordinario, neste partido sempre se pudo presentar quen se quixo presentar e tiña os avais necesarios. Polo tanto, bueno, pois, eu, claro, máis alá das persoas que xa manifestaron a súa intención de presentarse ou que, claro, non teño, é difícil pensar en outras e, desde logo, é difícil, nin se me ocurriría plantexar eu nomes en riba da mesa sin que os interesados ou interesadas plantexen a súa vontade. Pero terá vostede tamén algunha preferencia, non? Aínda que non me diga, que xa sei que non me vai dicir, pero alguén verá con capacidade de liderar o partido? Moitos e moitas. Sí, o digo de verdade, o digo porque creo que é certo, e creo, ademais, que o capital humano deste partido, pois, temos que facer entre todos
un esforzo de aproveitamento, entre todos. Esforzo de unidade, non? De unidade, sí, como lle pedía os seus tamén, non? Sí, de unidade, bueno, eu decía no sentido de, efectivamente, eu creo que temos que aproveitar a dotación de capital humano que a temos, e tuvemos experiencia de goberno na Xunta, por certo, vendo o goberno actual a anos luz, en termos de xestión, a anos luz. Temos experiencia no ámbito municipal extremadamente importante, e falábamos antes de Santiago, pero podemos falar de Vigo, de Lugo, por lo tanto, temos recursos humanos moi importantes, pero eu creo que hai que deixar que de maneira natural se produzca o debate sobre as ideas e despois, con esas ideas, digamos, maceradas a hora de renovar un mensaxe, que tampouco creo nas renovacións radicais. Quero dicir, eu creo que hai señais de identidade da esquerda que é imprescindible manter. E, de feito, mellor, algunhas veces tivemos problemas en termos de chegar aos cidadáns porque ante discursos pouco claros ou que cuestionaban algúns destas ideas centrais da esquerda, pois a xente, en fin, se despistaba, ou a despistábamos nós. E cree vostede que Pachi Vázquez optará de novo a dirixir o partido? Bueno, primeiro, non o sei. Eu sei o que lle escoitei a él. Lle escoitei nunha executiva e nun comité nacional que él iba a abrir un proceso de renovación. E, por suposto, non teño ninguna razón para dubidar da súa palabra. Eu entendo que en termos mediáticos pode ter certo morbo, pero a verdade é que na executiva que se produciu o día seguinte das eleccións, o día seguinte dun resultado malo, e, polo tanto, unha executiva triste, el dixo solemnemente, estábamos ali, pois os membros da executiva, que el non iba a ser un impedimento para a renovación do partido. E o repetiu no Comité Nacional, que é o máximo órgano entre congresos. Eu me quedo con esas palabras, desde logo. Outro asunto, que cree que vai supor para o seu partido a irrupción de Alternativa Galega de Esquerda no panorama político galego? Vimos nas pasadas eleccións autonómicas que chegou a ser AGE, segunda forza en cidades como a Coruña e Santiago. Temen vostedes un novo efecto Beiras nas próximas municipais? Bueno, vamos a ver, evidentemente en aqueles sitios nos que fomos terceira forza, pois a min gustaríame non só que fósemos segunda forza, sino tamén que fósemos primeira forza. Dito isto, que significa a entrada de AGE? Bueno, significa a entrada dunha opción novedosa conceptualmente, porque misturar, digamos, dúas orientacións políticas, o digo sin ningún prexuicio, só faltaría, fora eu xudgar dende o nacionalismo e dende pois a esquerda a nivel estatal, que desde logo pois tuvo nun momento de moitas dificultades e de certa perplexidade da poboación, especialmente a poboación de esquerdas, bueno, pois tuvo uns resultados evidentemente moi positivos. Desde logo, dende o Partido Socialista, mantendo as nosas señas de identidade e mantendo pois esos principios que eu creo que son irrenunciables, eu sempre fui absolutamente partidario de facer o máximo esforzo posible converxer cas forzas de esquerda. É dicir, sempre prefiro que goberne a esquerda que a dereita. E, desde logo, insisto, si formo parte desa coalición como partido principal ou mayoritario, ou en algún sitio como partido, bueno, segundo partido, como sexa, desde logo defendendo as miñas posicións dentro da coalición e intentando non perder identidade. Pero, desde logo, antepoño claramente esquerda frente á dereita. E, desde logo, me gustaría, e non teño ninguna razón para dubidar deso, de que fose así por parte dos outros partidos ou forzas políticas de esquerda que están no Parlamento. E que tal esta será a relación precisamente no Parlamento entre PSDG, AGE e BNG? Bueno, con AGE ainda tuvemos pouco tempo para interaccionar. A relación co Bloque Nacionalista Galego na anterior legislatura foi extremadamente correcta e en moitos casos cooperativa, sabendo que somos dos partidos diferentes, sabendo que hai temas nos que indudablemente temos posicións distintas, eles son un partido nacionalista, un fronte nacionalista, en fin, e nós non o somos, e probablemente hai cuestións no ámbito económico nas que tamén pode haber algunha diferencia. Pero, por exemplo, un tema que é fundamental nun contexto de crise como actual, que é a defensa inequívoca dos servicios públicos, eu creo que hai unha coincidencia plena, vexo que tamén hai con AGE, e, desde logo, o PSDG e eu como portavoz vou a traballar o máximo posible para que sexamos capaces de aquel mínimo común que existe, sen dúbida, defendelo ca maior radicalidade, enténdase a palabra radicalidade no sentido de raíz, no sentido de defendelo caiga quen caiga fronte á dereita.
Pero non van radicalizar vostedes o seu discurso, non? Tendo en conta o efecto Beiras tamén na Cámara. Non, bueno, eu creo que non. Vamos, desde logo, non estratégicamente. Hai temas, é dicir, a mellor radicalizas o discurso cando ves que tes o maior número de desempregados da historia de Galicia e ves que a dotación orzamentaria para políticas activas de emprego nos orzamentos que se están debatindo se reduce nun 40%. Eu creo que é eso o que nos ten que levar, e que de feito nos leva, e que a mí me parece un auténtico escándalo, a radicalizar o discurso, non outra forza política que eu, insisto, considero compañeira de viaxe fronte á dereita, especialmente nun momento de crise como o actual. Quedanme moitos asuntos, pero temos moi pouquiño tempo. En todo caso, pregúntolle polo futuro de Nova Galicia Banco, porque me interesa coñecer un pouco o que ve vostede, non? Para que lle queda agora por diante esa entidade tan importante para Galicia. Bueno, eu creo que, sen ninguna dúbida, o afer Nova Galicia Banco é o gran fiasco do señor Feijóo, e probablemente en esa campaña publicitaria tan medida a ovella negra. Todos recordamos aqueles brindis en Montepío, con persoas que agora están imputadas por distintos delitos, non? Lamentablemente, de todo eso, o señor Feijóo aínda non deu a cara, aínda non dixo nada, nin unha palabra aos galegos no Parlamento, nin unha palabra. E hai moitos danados. Están os traballadores de Nova Galicia Banco que se van ir á rúa, están os estafados polas preferentes, están as persoas que viven en concellos que se quedan en situación de exclusión financiera na que pecha a única oficina bancaria que había, normalmente poboación maior, con pensións baixas, con dificultade de mobilidade, etc. etc. Están os usuarios e os traballadores da obra social, extremadamente importante nun contexto de crise. Para toda esta xente, que son moitas persoas, o Partido Popular en Galicia e o presidente da Comunidade Autónoma de Galicia non tuvo ninguna sola solución. Si recordamos, a única vez que saliu solemnemente o presidente falando de, digamos, afectados por a desaparición, porque neste momento, como institución financiera procedente das caixas, desapareceu porque está absolutamente nacionalizada, por este tema foi para defender os 70 millóns de euros que invertiron as grandes fortunas galegas en Nova Galicia Banco, e que evidentemente parece que van a perder. Eu sinto moito, e me parece ademais inmoral, que ante os 45.000 aforradores estafados polas preferentes non fora quen de decirlle que iba a reclamar o FROB, o mismo que lle vai a reclamar para esas persoas que invertiron 70 millóns de euros e que desde logo teñen moitas menos necesidades que os estafados polas preferentes. O que si fixo foi suxerirlle ao PSOE que pida perdón pola falta de control que houbo na comercialización das preferentes cando estaba no poder. Bueno, vamos a ver, efectivamente, o Partido Socialista estuvo no poder, antes estuvo no poder o PP. A min isto de "y tú más" sempre me pareceu conceptualmente un tema, en fin, un tema que non enriquece nada o debate, e ademais o que eu creo que os cidadáns nun momento como este deben de estar un pouco fartos. Eu só quero dar un dato cuantitativo obxectivable e un dato cualitativo que eu creo que se me vai a entender ben. O cuantitativo é que, efectivamente, as preferentes eran un produto financiero de alto risco que se autoriza a súa comercialización no ano 2003. Isto é un feito obxectivo, está publicado no Boletín do Banco de España, e no ano 2003 o presidente do Goberno de España era o señor José María Aznar. Efectivamente, seguiuse comercializando? Sí. Seguiuse comercializando mal? Sí. Os órganos reguladores, o propio Banco de España, non fixo o que tiña que facer? É certo. Pero ahora vou o que quería dicir antes. Hai un caldo ideolóxico para todo isto. E o caldo ideolóxico é a dereita. O caldo ideolóxico é ese discurso de que no libre mercado sin regulación todo vale. Porque o mercado funciona, bueno, o que decimos sempre, o dicen os economistas de dereitas, o mercado funciona eficientemente se o deixan actuar solo, e se sacamos a política e a regulación. Entón, o que non pode ser é ter o discurso de que non hai que regular e logo acusar de que non había regulación. A verdade que foi mala a regulación, pero eles o que queren é que non haxa regulación. Inda así hai grados. Tiñeu moitos máis temos preparados, porque quédanos por falar, por exemplo, da columnista Amy Martin, non? Que tanto deu que falar estes días da Fundación Ideas, pero hoxe xa non vai poder ser, así que deixamos esta ou outras cuestións que se poidan producir para outra entrevista. Moitísimas grazas por dedicarnos o seu tempo e, por suposto, queda vostede convidado a volver cando queira. Nada, gracias a vostedes. Moitas gracias. Grazas a todos por seguir un día máis o Estelae. Saben que volvemos dentro de 7 días cun novo protagonista da actualidade. Será o voceiro do PPDG no Parlamento Galego, Pedro Puy.